Bos días a todos. Bueno, vou vos poñer unhas declaracións do presidente da Xunta, do señor Rueda, e logo imos comentalas. Creen que hai que poñerse unha medalla por deixar a toda unha provincia sin conexión eléctrica para que non haxa unha industria. Se creen que merece unha medalla e un aplauso e un recoñecemento conseguir que non veñan industrias a Galicia, e os digo que se están equivocando de plano. De plano. Eses que se opoñen por sistema, eses que creen que presionando, con demagoxia, con mentiras, con amedrentamentos, nos van a botar atrás, eu lles digo que perdan toda a esperanza. Os mesmos que por sistema se opoñen a que aquí as industrias son os mesmos que montarán manifestacións porque din que en Galicia non hai industrias. Prometimos atraer investimentos a Galicia, non deixar pasar unha sola oportunidade de creación de emprego e de creación de industrias sempre que estiveran a nosa man. O que nós non aproveitemos, outros o van facer. Que todo aquelo que cumpla, todo aquelo que se asuste a normativa, todo aquelo que sexa viable, porque ás veces o fan imposible, e acabamos de velo, todo aquelo terá o apoio deste goberno, e estou seguro que o apoio da maioría do pobo galego. Bueno, como moitos sabedes, a semana pasada os galegos levamos unha alegría cando a Xunta desestimou o proxecto de Altri porque non ten conexión eléctrica. O goberno do Estado non quere poñerlle esa conexión eléctrica necesaria para esa fábrica. E di o señor Roda que nós estamos moi contentos e que estamos en contra de calquera fábrica que se instale en Galiza. Vamos a ver, nós non estamos en contra de calquera fábrica que se instale en Galicia. Nós o que estamos en contra é unha fábrica como esa. Unha fábrica que no seu país non a queren. No seu país non a queren. E a quere meter aquí. Unha fábrica contaminante, perxudicial para o medio ambiente e ainda por riba perxudicial para moitísimos postos de traballo de mariscadores na Ría da Arousa, da xente que fai o Camiño de Santiago, porque a que xente lle gusta facer o Camiño de Santiago polo medio dunha celulosa, etcétera, etcétera. Ese é o problema que ten o señor Rueda. O señor Rueda o único que sabe traer para Galiza é empresas extractivas que non deixan ningún valor engadido en Galiza, vale? Eso é o que quere o señor Rueda. Nós non temos problema en que se traian industria a Galiza, pero industria que non contamine e que non perxudique a outras industrias que xa temos aquí, vale? E di o señor Rueda que perdemos unha oportunidade, que se vai a ir para outro lado. Pa onde se vai ir? Vai ir para Madrid? Vai ir para Castilla-A Mancha? Para Castilla-León? Hai 17 comunidades autónomas e moitas delas gobernadas polo PP. Por que non vai a ninguna delas? Por que a queren meter aquí en Galiza? Igual que fai coas minas. Igual que fai coas minas. Porque é moi bonito facer unha mina para sacar cobre. Pero iso estaría ben se os chips se fixeran aquí, se a cablería se fixera aquí, pero non. Aquí só extraen e deixan o burato e o medio ambiente feito unha merda. Pero as ganancias as levan outros. E coa pasteira que quería facer de Altri pasa exactamente o mesmo. Vale? E despois outra cousa. É un negocio tan bo para Galiza que resulta que hai que cederlle os terrenos, darlle non sei cantos miles de millóns en indemnizacións. E ainda por riba diso, hai que facerlle a conexión eléctrica. Entón, onde carallo está a ganancia desta xente? Cal é o negocio para Galiza? Non sei, dadelle unha volta. E tede moito cuidado cunha cousa. O que ha quedado moi claro é que se temos un goberno central de PP e Vox, o máis probable é que ese proxecto volva a reactivarse a sacarse do caixón. E non o imos parar, tedelo claro. Como teñamos un goberno central de PP e Vox, ese proxecto non o imos parar outra vez, por moito que saiamos á calle a protestar e fagamos as protestas que queiramos. Tédelo moi claro.